A primeira delas tiña que ver ca documentación que vostedes remitiron aquí á Comisión, que ten que ver co último que comentou precisamente na súa intervención inicial, sobre as advertencias que lle fixeran ao Concello de Vigo sobre o estado de conservación do lugar onde se produciu o accidente. Corríxeme se me equivoco, pero de toda a documentación remitida se deducen tres circunstancias. A primeira delas é que todas as comunicacións que a Autoridade Portuaria fai ao Concello de Vigo refírense ao mal estado do solado, non ao malo estado ou as deficiencias do estado do que hai por debaixo dese solado. É dicir, que se trata dunha circunstancia de mantemento non da infraestructura sobre a que se sustenta ese solado, sino do propio solado en sí, non? Ninguna referencia, polo tanto, a deficiencia do estado de infraestructura de soporte dese firme. Como consecuencia diso, vostedes lle alertan ao Concello de Vigo dun risco que hai para os peós, como consecuencia precisamente do mal estado dese solado, onde se poden producir tropezos, onde se poden producir caídas, pero ninguna referencia a estructura que pode dar nun colapso de carácter estructural e que, polo tanto, non é que seña un risco para o peón porque tropece, sino por un risco de afundimento. Non hai ninguna referencia nin a palabra estructura, nin a palabra afundimento, nin a palabra colapso, nin a nada que evoque un concepto semellante, por lo menos da documentación que vostedes remitiron. A partir de aí tamén unha terceira consecuencia tamén derivada da propia atribución de responsabilidades, tamén como consecuencia do propio convenio, e é que non se fai referencia en ningún caso de forma estricta e de forma explícita a idea da estructura portante dese propio solado. Incluso con relación ao convenio terá a oportunidade de aclararnos tamén na súa quenda de réplica porque esta é a consecuencia de que establece o deber de conservación da estructura da súa totalidade, porque fai fincapé no tema da estructura na súa totalidade, de que se deduce tendo en conta ademais que o convenio de Vigo-Mar é consecuencia precisamente, como vostede explicou tamén, desas obras que se realizan tamén pola zona franca de acondicionamento da habitabilidade, así foi como foi descrito en alguna outra comparecencia aquí, da propia zona, pero non da estructura, que xa era preexistente. A estructura era preexistente a ese acondicionamento que se fai previo a vir Vigo-Mar, de tal maneira que o que suxire xa a propia idea do convenio é a utilización e a conservación desa propia estructura a que efectivamente a autoridade portuaria se refire cando se refire ao Concello e se dirixe a él para que mellore as deficiencias que poden ocasionar o risco nos peóns, pero en ningún caso se refire a estructura. Por lo tanto, hai unha certa coherencia sistemática en que todo o que a autoridade portuaria refire ao Concello de Vigo ten que ver co solado e non ca infraestructura. A partir de aí, por lo tanto, debería de facerlle tres preguntas neste primeiro bloque. Como é que tendose remitido tantos escritos ao Concello de Vigo relativos ao mal estado do pavimento, ningún deles menciona a estructura portante, de tal maneira que parece que non se pon en cuestión ese deber de conservación ou ese déficit de conservación. En segundo lugar, sendo a autoridade portuaria consciente do mal estado do pavimento, como é que autorizan un evento destas características? Seña do tipo que seña, e despois podemos volver a entrar tamén no tipo de autorización, pero como fan calquera tipo de autorización sabendo e tendo percibido o Concello dese mal estado? E en terceiro lugar, como é que se pode autorizar a celebración do Marisquiño sen emisión de máis informe interno que o da exención de tasas, cando incluso recoñece vostede que a Zona Franca realiza tamén a petición de outro informe. Sí, estou me referindo a que vostede, con relación aos informes que se emiten previos á autorización, consta simplemente da exención de tasas, pero non realizan ningún outro tipo de petición de informe sobre seguridade nin sobre nada que teña que ver sobre este extremo, algo que sí que realiza polo visto a Zona Franca, fai unha petición de informe a Zona Franca. Ben, como segundo bloque de asuntos nos que me quería referir están os relativos a esa reunión que vostedes mantiveron, o conxunto de reunións, unha delas de 24 de xullo do ano 2018, e o papel xogado pola autoridade portuaria neste eido. Aínda que se afirma a falta de responsabilidade completa sobre o sinistro, o certo é que o que se acorda nesas reunións ten maior implicación que o que vostede acaba de afirmar. Na antepenúltima parte da súa intervención, vostede refírese que vostedes acuden a esa reunión
por dúas razóns derivadas da Lei de Portos e Marina Mercante, que son dúas. En primer lugar, verificar a compatibilidade desa actividade cos usos portuarios, que a actividade portuaria normal, e en segundo lugar, a integración do plan de autoprotección no propio plan de protección do espacio portuario. Sin embargo, varios dos declarantes que compareceron aquí, entre eles Carlos Domínguez o día 22 e o funcionario señor Monroy hoxe mesmo, dixeron que nesas reunións, vostedes son os que din que se pode facer e que non se pode facer nesa zona, que instalacións se poden poñer e non. E en concreto fan referencia a un asunto onde advirten certa contradición, e vostede ter a oportunidade de aclararnos se existe ou non esa contradición ou en que términos. Vamos a ver. Con relación ao Vigo Sea Festival, a Autoridade Portuaria autoriza nese espacio a colocación de determinadas instalacións móviles, postos de comida, food trucks, que se instalan nesa superficie. Pola contra, menos dun mes máis tarde, a mesma Autoridade Portuaria dice que nese mesmo espacio non se pode facer ningún tipo de instalación, non se pode establecer ningún tipo de instalación móvil con relación ao propio festival. Non se pode poñer xente, pero non se pode poñer instalación de ningún tipo. Teríamos moito interese en que nos explicase por que razón se produce esa orden contradictoria na Autoridade Portuaria, con menos dun mes. Si é que vostedes viron algo raro no Vigo Sea Festival, e como consecuencia desa experiencia vostedes acordan unha solución diferente que a fan chegar ali. Despois tamén, en calidad de que ou a título de que vostedes dan esa indicación, dan esa directriz, e esa directriz se cumple, tanto no primeiro caso como no segundo. É dicir, no primeiro caso se instalan os postos de comida porque vostedes autorizan, e no segundo caso non se instala nada porque vostedes din que non se pode instalar nada tampouco. Eso foi o que declararon dos comparecentes aquí, e por eso someto o contraste, porque eles afirman que foi a Autoridade Portuaria a que dá esas directrices que, por lo tanto, son superiores a esas dúas cuestións polas que vostede dice que vostedes estaban ali como consecuencia do artigo 75 da Lei de Portos e Marina Mercante, é dicir, uso normal das actividades portuarias e integración do plan de autoprotección dentro do plan do porto. Esas directrices que vostedes terían dado e que se terían cumplido exceden de aquilo para o que vostedes dicen que estaban ali. Logo nos gustaría que aclarase exactamente cal é esa situación, e dentro de aclarar esa situación, por que houve ese cambio de criterio con relación ao Vigo Sea Festival. Supoño que lle consta que no caso do Vigo Sea Festival sí que houve esas instalacións, que eran concretamente, e en algúns casos eran camionetas ou postos de comida que se instalaron ali, que non se pudo instalar nada posteriormente porque vostedes non permitiron que se fixese. Preguntolle tamén, xa que comezou falando de legislación, e dado que o artigo, creo que era o 75, fala de memoria polas súas propias declaracións, non responde a esa actividade material desenvolvida e esas directrices dadas pola Autoridade Portuaria nesas reunións, cal é o título habilitante da Autoridade Portuaria de Vigo para dar esas indicacións que se siguen, tanto no caso do Vigo Sea Festival como no caso do Marisquiño. Como bloque terceiro de cuestións que lle queríamos trasladar son as relativas ás que efectuou outra declarante nesta comisión, a señora Elena Muñoz, que é concelleira na Corporación Municipal de Vigo, onde dixo, en primer lugar, que era un feito notorio o mal estado do pavimento onde se produciu o desenvolvemento do Marisquiño, e onde ela mesma fixe unha profecía sobre o pasado dicindo que era visto que isto iba a suceder, e ademais explicou explícitamente que eso era coñecido pola Autoridade Portuaria, que existían denuncias con relación a este sentido. Non quero precisar ou ir a estes temas de se foi a propia concellera que puxe un coñecemento ou non de ningún tipo de autoridade, pero o que se daba a entender clarísimamente era que sí que se fixera e que esa situación era un feito público e notorio. Ben, a pregunta con relación a isto que teño que facerlle é se ese coñecemento era notorio. Parece que para vostedes sí, na medida en que a propia documentación que vostedes achegan e que trasladan ao Concello de Vigo se refire ao estado do pavimento, e nese caso a pregunta volve a ser a mesma que inicialmente. Nese caso, por que autorizaron o desenvolvemento de calquera actividade cando sabían que había esa situación de perigo para os peóns, tal como vostedes lle advertían ao Concello de Vigo? E nese caso, por que non fixeron algo, non? Se é que lles constaba desa maneira esa denuncia e esa situación a que se refería a propia Elena Muñoz. Señor Villares, só aclararle que a documentación a que se refire vostede non foi enviada pola Autoridade Portuaria. Hubo un erro de asento no momento que entrou no Parlamento, e en principio fixeron chegar como se viñera da Autoridade Portuaria, pero en realidade viña de Ulises Project. Entón, bueno, isto aclarouse a primeira hora na comisión, ao inicio da comisión, pero
Pero a Autoridade Portuaria de Vigo non enviou ningún tipo de documentación. A que temos nós, sobre todo o expediente, foi enviada por Ulises Proset e máis a que enviou, a que nos deixou constancia Elena Muñoz. Solo para aclararle ese. Vale, nós temos unha documentación que se nos manda como consecuencia dun recurso que nos efectuamos á Axencia de Transparencia do Goberno pola negativa da Autoridade Portuaria a entregar esa documentación. Perdón, pero creí que se refería á comisión. Descoñecía se iso fora entregado tamén aos demais grupos directamente ou viña directamente ao recurrente, neste caso este grupo parlamentario. Pensei que eso era... Vale. Eso só ten vostede, entón. Vale, pois entonces explico, fago un inciso para explicar o seguinte. Ante a denegación que fai a Autoridade Portuaria do Envigo, da Autoridade de Vigo, de entregar esa documentación a esta comisión de investigación, eu mesmo presentei unha reclamación ante a Comisión Estatal de Transparencia do Goberno, que, por certo, nos recoñece na vía de recurso por motivos formais o dereito a obter esa información que finalmente nos é remitida. Disculpen, porque eu pensaba que como consecuencia desa reclamación esa documentación se entregaba á propia Comisión. Bueno, por nese caso será o Grupo de Marea o que presente a documentación á Comisión para a posta de exposición dos demais grupos parlamentarios, porque pensamos que evidentemente é de interese, pero disculpen porque pensamos que actuando en interese non propio, sino en interese común, pois eso era de coñecemento xeral. Se non é así, pois terán mañá mesmo esa documentación durante o seu poder. En todo caso, vostede sabe a que documentación me refiro e sabe a esas comunicacións realizadas pola Autoridade Portuaria o propio Concello de Vigo. Ben, sigo entón con relación a... vou rematando xa, me quedan simplemente 2 ou 3 pinceladas. Como esta é unha comisión de investigación tamén para a mellora de cara ao futuro das situacións que se poden detectar aquí como correxibles ou mellorables, con relación á anulación do plan de usos e as perspectivas autorizatorias no futuro, a reflexión con relación aos efectos da anulación de plan de usos do Porto, dado que dito outro plan, dada esa anulación, revive a delimitación de usos anteriormente existentes, recobra vixencia a orde ministerial do ano 92, excepto en zonas desafectadas posteriormente. A pregunta sería en relación a eso, con esa legislación vixente actualmente, na súa opinión, na opinión da Autoridade Portuaria, se sería posible autorizar a celebración do Marisquiño no mesmo lugar que en anteriores ocasións conforme a esa normativa vixente. Digo iso tamén de cara ás conclusións que podamos efectuar aquí de cara ao futuro. Vou rematando, me quedan 2 puntos. Sobre a adquisición do ben, da propia estrutura sobre que se asenta o solado que finalmente se produciu o colapso, cando a Autoridade Portuaria de Vigo recibe a obra da Zona Franca, eso queda constancia documental desa recepción. No caso de que exista constancia documental, ese convenio, escritura pública ou que fose que se asinase, foi acompañado de algún tipo de manual de estilo de mantemento, porque saben que a veces os edificios ou as estruturas singulares van acompañadas por parte de quen realiza as obras dunha especie de manual de estilo de mantemento. A pregunta é se nos preguntamos por escrito, dixemos que non lles constaba nada, pero en todo caso teño que preguntarlo se ten algunha información adicional sobre se existe esa documentación ou non remitida no seu día por parte da Zona Franca. Finalmente, bueno, 2 cuestións máis. Con relación ao risco ventura que vostede se refería, creo que ese concepto non é aplicable, permítame a discrepancia con relación ao que estamos aquí dilucidando, porque non estamos falando da cuestión da boa marcha económica ou non dunha concesión ou dunha autorización, sino de algo diferente, que non ten que ver neste caso co risco ventura. É dicir, non integra o risco ventura o colapso da estructura. Seguramente estamos de acordo en que o risco ventura do contratista recollido na lei de contratos do sector público non integra ese concepto. En todo caso, bueno, igual discrepamos neso, pero creo que non debe ser, non é o obxecto principal desa comparecencia. Finalmente, en relación ao feito indiscutido e afirmado como premisa por parte de vostede na súa intervención de titularidade sobre a estrutura, o anterior comparecente
asesor xurídico do Concello, non sei exactamente en que cargo, o funcionario do Concello, en todo caso, no ámbito xurídico, afirmaba que o deber de calquera administración pública é o mantemento dos seus bens, o correcto mantemento dos seus bens dos que era titular, e entón a pregunta derivada disso era se considera vostede que a Autoridade Portuaria de Vigo está exercendo correctamente as súas funcións de mantemento e de conservación da estructura, ou se está exercendo tan siquiera, se as exerceu en algún momento, porque vostede pode dicir, bueno, o convenio fai que me teña que desentender eu de todo. A pregunta é, antes desto exercían as labores de conservación sobre a estructura? E nese caso, en que consistían esas labores de mantemento, que despois foron transferidas ao Concello? Non sei se me explico, imagínate, cada 2 anos hai que revisar se o salitre está afectando os pivotes. Bueno, non sei se a Autoridade Portuaria está en condicións de afirmar que antes de firmarse ese convenio era a Autoridade Portuaria que estaba facendo e é capaz de establecer algún tipo de indicio, non digamos probatorio, pero sí de que existía algún tipo de actividade verificatoria nese sentido. Por lo momento, máis nada. Moitas gracias.